despois de 4 ou 5, despois de 7 días aproximadamente de traballo na de excavación no cemiterio de aquí da parroquia de Granda, no Concello de Vilar Maior, descubrimos ou documentamos a existencia de unha, en principio, dunha fosa con al menos, con algo menos dous corpos perfectamente perfectamente dispuestos no sentido de estar soterrados sin ningún tipo de cuidados, o sea, que descartamos completamente y que está un enterramento habitual en un cemiterio, con unos corpos apareceu boca abaixo, presentaba un signo moi evidente de violencia con un impacto de bala nuclear. A maior inciso, por debaixo desa, topamos outro corpo que tiña un estado de conservación relativamente, o sea, está peor conservado que o anterior, e que se atopaba en contacto directo con este primeiro corpo, por lo tanto tamén consideramos que, bueno, a falta dos estudios pertinentes de carácter forense e demais, consideramos que se trata tamén outro segundo individuo dos que supoñíamos que se atopaba nesta fosa. Despois, a maior disto, documentamos unha acumulación intencional de restos óseos, prácticamente un corpo completo, a excepción de elementos frágiles como costelas, vértebras e demais, que é moi probable que responda a unha acumulación, bueno, evidentemente, acumulación intencional nun proceso de cando, bueno, ano despois do 36, cando estas persoas foron asesinadas e soterradas aí, parte dos familiares dun deles viu a recuperar os seus restos. Entón, nese proceso de recuperación dese resto, seguramente este individuo, como digo, está moldeado nun lado desta fosa, seguramente, como foi identificado como seu familiar, foi apartado e depositado con certo cuidado no lateral. Entón, e depois a maiores, sacado ao sur, onde documentamos a fosa, tamén atopamos unha pequena concentración de restos óseos, fundamentalmente dos cráneos, era un resto postcraneal, son osos dos brazos e das pernas, non me acordo exactamente agora, pero que responden a un proceso de acumulación debido a alteración de índole diversa. Hay que tener en cuenta que sobre esta fosa atopamos un resto de una lápida completa, fracturada in situ, una vez que botaron dentro, pero fracturada, por lo tanto, como eso permite documentar una segunda fase, cuando menos, de remoción de esta fosa relacionada al bien con soterramiento de esta persona, hasta que pertencía esa fosa, ou ben o posterior proceso de exhumación que se deu nos anos 70, entre os 70, para trasladar os corpos que estaban enterrados na terra dentro deste cemiterio, trasladarlos aos nichos que se construíron naquele momento, ¿no? Por lo tanto, incidir no aspecto alterado da fosa, en que podemos documentala moi ben, o sea, moito mellor do que nos poderíamos esperar ao comezo, xa tamén con moito antecedente de remoción. E a falta dos estudios forenses e dos estudios de ADN pertinentes, consideramos que a intervención foi todo un éxito porque documentamos o que teníamos pensado documentar. Cosa máis? Queda dúbida que teñades? Entón podemos falar de restos de tres personas que son claramente podemos falar de dos. Despois temos incógnita do terceiro e despois esta acumulación de osos falando así con o que de tercero pinta, habría que disalo a pensando que nos digan os estudios forenses. Pero bueno, en principio seguros, dos. Porque tínhamos que atopar catro, pues bueno, tendo en conta todo este proceso de alteración, de remoción do terreo e tal, consideramos que se poderíamos atoparnos, como si que nos decatamos no resto das zonas que practicamos, con restos soltos por ali, que non podería estar incluso podría chegar o caso de que non vemos caso que non quedara nada, podríamos atopar restos óseos soltos, pero que a nivel de documentar con certo grado de fidelidade a fosa, pois sería moi difícil, por lo tanto, o estado de conservación que apareceu, podemos considerar non tiña un sí. Un sí, o que estaba perfectamente dispuesto, todo está mesmo todo, que non tiro la cabeza. Porque creo que, por supuesto, que caeu, morto, igual, morto, y yo estaba en el hospital. Pero me daba un tiro en la cabeza. Sí, pero tengo un tiro. Tiro en brazo. Sí, sí, claro. Sí. Sí. Por eso supone miedo que estoy bien. Sí. Después, como xa que falou Olimpia dixo, como casualidade para ese corvo que tiene impacto de bala, que estaba moi completo, ¿no? Y demais,
Tamén documentamos diversos objetos persoales. Apareceu unha moeda, apareceu unha especie de medalla, non sabemos unha medalla elevada ao corpo, por pendurada no traxe e demais, e depois apareceron por diferentes elementos metálicos, consideramos que se trata de botóns. Con curiosidade apareceron varias minas de grafito, dicir, o que levan dentro dos lápices, non? Entón, non sei o seu familiar, cal era a súa profesión. Alto non lle pregunte por que tiña de cara. Pero cal era a profesión, contámonos. A que se dedicaba? De que traballaba? Que era de cobrar de pa. Era labrador. Pois, algún dos, evidentemente que aparecen as minas de grafito, pois, a canquera que podía escribir, pero, bueno, hai algún caso que contamos que se trata de carpinteiro, non? Unha vista, tamén un apartamento que se habitual, no caso de antes, pero, bueno, é un indicio, pero, bueno, é algo chamativo que se recupere, que, por exemplo, pois, como el ave, que normalmente se creía esa manera de orar, pero, bueno, actual non se conserva. Que dimensións ten a coxa? En que espacio se traballou e como? A ver, a super... Bueno, pues, se identificar, bueno, identificarse luchando por eso. Pero, bueno, para vostedes, para a súa familia, foi unha pena ao longo de todas estas décadas non poder dar esa cultura ao seu pai. Circunstancias eran más muy respetuosas, tenía que respetar. Si no era por voluntad, eran forzosas. Para ustedes, para quién es una gran satisfacción personal, la de la familia, de poder recuperar el resto de un sabor. Gracias a la Ley de Memoria Histórica, el Luis Pérez y el Francisco Rodríguez, que fue que se movió para sacar todos los permisos necesarios para hacer la exhumación. Agradecerles también su trabajo. Para nosotros era una gran satisfacción personal, para la familia poder recuperar el resto de su abuelo de 75 años en una fosa común. Bueno, en primer lugar, que para mí es una satisfacción de ter, por lo menos, recibido a palabra ao meu pai, que viviu tantos anos con esta obsesión, ao mesmo tempo co medo, porque era militar. Era un homem de ideas moi avanzadas, e de todo, pois, o reito de morte foi que me dixo que tiña que buscarlo, porque máis non só sabíamos onde estaba, sabíamos que estaba por esta parte, por a outra banda do Ebro, pero non sabíamos onde, non? Entón, hai 4 anos que comecei, que non moro no meu pai, pouco a pouco, e para mí a maior satisfacción é ver que, primeiro, as distintas persoas que hai 4 anos, que mellor foi isto, non querían falar, ou sencillamente dicían que non sabían nada, que o paso de todo este tempo, pois foi mostrar unha atitude cada vez máis cuidada, non? E como tuve que pasar por algunhas situacións non competitivas, pero si un poquinho tensas, en particular, por ver tanto xa, sabendo onde estaba, había que informar aos veciños, pois quero soñar de manera especial a axuda prestada en primer lugar na asamblea de Ferreses, na parte de sacristía, pois a posición de estuveron por menos unha actitude correcta e, sobre todo, en especial a de Olimpia, non? Que é a mesma, pois, en ese momento, rompeu un pouco unha tensión grande, dicindo que la tiña aí ao seu tío, e sinalando, ademais, de maneira exacta, porque foi exacta, no cemiterio, o lugar onde, presumiblemente, estaba, non? Bueno, pois, eu tive a tocar que agradecer isto. Despois, tamén, como familias, alrededor do cemiterio, que tuve un comportamento exemplar, de axuda, pero a máis como se formos nosa propia familia, en particular Xan Miñeiro, os donos deste local,
Fais, o propio Pepe de aí de Cardeira. Toda esta xente realmente conosco un comportamento extraordinario. E isto fixo que se volcase a opinión pública da parroquia, que en principio eu penso que é o máis importante, porque estas cousas, aparte do efecto que vai nas nosas familias, teñen tamén a cuestión importante de que a sociedade vexa que as cousas non quedan por menos impune en canto ao conhecimento, á información e á dignidade das persoas que tuve que pasar por isto, non? E claro, pues, para mí que aparecerá despois tamén a familia de Xaquín, pues, fai desto pues, un pequeno grau de area, pero de algo colectivo, que só a represión en realidad foi tremenda, houve milleiros e milleiros de persoas afectadas, aquí non houve unha guerra civil, non houve unha represión derivada do golpe de Estado militar fascista, e eu penso que isto é unha cuestión moi importante, non, aquí o todo foi unha represión de xente indefensa, non se foi un fronte a loitar, foron algúns para loitar outras partes do Estado español, pero na sociedade galega todo foi indefensión, e persecución a morte de persoas simplemente porque defendían o réxime democrático legítimo e tiñan unha actitude de mínima lealdade e simplemente por pensar de determinada maneira. E por último, dizer, claro, todo isto se pudo facer porque houve moita xente que gastou o seu traballo personal, por o seu traballo profesional. Todos, chegou aquí a ver trabajadores hasta el número de 10, que si estuviese que pagado, pues claro, sería imposible estos dos aspectos, ¿no? Por lo tanto, la parte que hay que pagar es muy residual y esto es todo como equipa galega, de principio al final. Y esto también se ha rematado, pero que nos prestó su apoyo, su cobertura institucional, dous enterramentos sucesivos, un que é Manuel Varela González, que se buscades no proxecto da universidade, os nomes e as voces non ven nos documentos que por aí ven moi cambiado de nome, iso por aí ven Vázquez Rodríguez, ven Varela Varela, non é ningún deses, foi 11 de setembro de 36, ele estaba achado na casa e polo motivo, bueno, tiña día e noite, iso pode contar usted se quer, un vigilante de falanxa da Guardia Civil ao redor da casa, cando ve un día a casa que doa dormir, tuvo que escapar pola venta de atrás, pegar un salto, e canta xente podía ver esperando? Cantos habían esperando cando ese tropa? Sabe, yo, a casa rodeada todo. Usted estaba ali ese día? Bueno, estaba afectada por mi madre, por el pedo revolto. O sea, bueno, o típico, fuxín pola parte de atrás, aplicarían a lei de fugas e mataron. Se mataron aquí arriba, que se chama Os Chavos, 11 de setembro, e vinieron soterrar o cemiterio. Pero o día 15 de setembro mataron é un número indeterminado, o máis plausible é que foran 4 persoas. Foron 4. Sí, foron 4 persoas, o pai de Xoán o Muiñeiro e outros 4 ou 5 veciños máis da parroquia mandaron ir cavar o buraco, pois pensade, en setembro do 36
co terror e o medo que había, que chan a 4 veciños, a 5 ou 6 veciños para acabar unha foxa, non sabían se era para eles ou para quen era, despois mandaron para casa e de noite vinieron a matar estes 4. Hai que decir que dos 4 tiñamos determinado nada máis que o avó de Paco, que era Xosé María Rodríguez Braxe, que o alcuño dele era o Luxo, unha persoa que estivera xa en Cuba, como en Cuba estivera tamén o Xaquín Rodríguez Rodríguez. Hai que decir que cando se fan estatísticas de cantos mortos houve en Galicia na represión, unha guerra na represión, como decía Paco, falase nun número determinado que pode ata duplicarse. Porque, por exemplo, destes 4 que hai soterrados aí hai documentado nada máis que un, que Xosé Rodríguez Braxe. De Joaquín Rodríguez Rodríguez non sabíamos nada ata que reclamaron os familiares, non está documentado en ningún sitio. E os outros dous morrerán ou morrerán. Morrerá a memoria sin saber quen son. O sea que hai que engadir as listaxes da represión en Galicia 3 persoas máis. Despois, por datos que nos deu aí Manolo, hai outro asesinado máis, Tomás Espiñeira Blanco, aquí ao lado, na Cun de Lousa, que está enterrado tamén neste cemiterio. E imos en 6, este sí que está documentado. E a xente aquí de Grandal fala de 8 persoas, por menos. Sí, bueno, din 8, din 11, pero bueno, sabemos fixos de 6, e vería 5 máis que soterraron aí e non se sabe nada. Despois, cando Paco comezou aí 4 anos as investigacións, o medo no 2006, no 2007, ainda perduraba, porque a xente non quería falar e tal. Mirades que o apoio da parroquia cada vez fala máis, porque a memoria está viva, falas con Xaón Miñeiro que ten 64 anos, ou con Manolo que ten 70, e a memoria dos fuxidos, dos guerrilleiros, da represión, está viva aínda hoxendía. Entón, un dos pasos que quero dar agora á familia é o de o cemiterio, aparte de ser cemiterio como un lugar práctico para enterrar os mortos ou para asesinados, como foi neste caso, é un lugar de memoria. Entón, eles queren colocar unha placa familiar, escribir aquí tal día 11, tal día 5, foron asesinados en tales circunstancias políticas ou históricas, esta persoa, esta, e 2 ou 3 desconhecidos máis. Iso que quede claro que a memoria, inda que queira ser borrada, o Concello Ardeu, o teña culpa os fuxidos, no ano 48 non temos rexistro civil, xa non podemos saber se estivesen asentados que xente estaba soterrada aquí, que moitas veces non está. Non é unha excavación anterior no Concello do Rosal, está buscando a 5 persoas, e sabemos que no Concello do Rosal houve 21 asesinados, e no rexistro civil hai nada máis que 2, xa a memoria está ben borrada. E despois no rexistro de defuncións da parroquia, as follas correspondentes a eses meses pasaron, as tesouras están recortadas, xa que había unha vontade explícita de borrarla, pero bueno, con familiares, no caso de Paco, iniciou, foi o motor disto, despois outros familiares, a memoria, o traballo que nos facemos desde o Instituto de Migranos, a Asociación da Memoria Histórica da Coruña e outras que hai polo país e por todo o Estado español, é unha causa de higiene mental, nada máis, que isto se saiba, pero sin nin rencillas, nin nada. Eu penso que devo dicir aquí que as probas de ADN o millor non as podemos facer en Galicia, porque non hai axuda institucional. Unhas probas que valen unha miseria, os reactivos e as horas de traballo o millor son 600 euros, e o millor temos que facerlas fora do país, porque aquí os laboratorios que hai non hai axuda institucional para facelo. Había os comipartitos, non os hai neste momento. O millor Anxo Carracedo non pode facer estas probas de ADN para certificar os familiares, cidadáns piden con todo dereito, porque institucionalmente quem nos está governando non nos deixa facer. Non pon os medios para que se faga. Trouxeron o goberno, trouxeron a Pontedeume, uns cuantos días, pois, pasa, non sabemos se trouxeron aquí ou se están aquí directamente no cementerio ou se trouxeron xa aquí. Como se chamaba ele? Joaquín Rodríguez. Que era? Que era? Bueno, tiña unha taberna. Marido da señora Miña, sí. Se era Miña da Miña Miña, que nos foran buscar e que nos chegara a Pontedeume, porque a tocada vez, xa o son lá. Sí, foi non unha vez que nos entrevistou con ele, e ainda o puido falar con ele. É a segunda vez que foi, xa. Porque eu me lembro como ela, andaba con un campeón, xa me dizia que estaba aquí. Sí. Ou un mes que o levaba. Sí, sí, sí. Non levaba aquí, non levaba. Eu non sei que me lo dixo, nin como tal, pero
toda a miña vida oí que estaba enterrado no cemiterio de Grandana, por cosa. De cuando unha señora que puse un grupo de negros hasta que morreu. Sí. Tiña unha taberna e prestou axuda a alguén, tiña ideas liberais? Non, fora concellar do Ayuntamento, do Concello de Cabanas, durante a legislatura, que era o 31-34. De feito, ele non tiña confianza de haber cometido ningún delito, ni nada absoluto que supusiera. Dixo porque estaba na súa casa, ademais, sempre dixo que nunca fixera nada como para que o represaliar, non? Pero a realidad foi esa. Usted portaba a mí. Que mandaban e que fixera que non siga, porque non fixera nada. Sí, o xente que lle dixo, mira, que te van vir a matar, escápate, tal, non lle fixo caso. Yo non fixo nada. Non me decidiu abandonar a familia, que dou xe. Vale, non. E Tomás me buscará a casa e matarme a mi público. Como que hai o público. Eu sei, o caso do meu avó era de ideoloxía marxista, como dixo meu pai, que tiña un cargo institucional, de profesión era ebanista, era un carpinteiro ebanista cualificado, porque eu cheguei a ver, de allí se cae unha noticia de información, na Cabanas, do Cabanas, e era un político, non? Entón, en unha desas casas de Cabanas, onde fui, e todas as casas que xeron para asesinar, que estaba para escapar, porque era de un público, todos dixeron que cando se facía unha boda, ou cando unha familia tiña cartos, o primeiro que facía era encargarte un móvel a unha oficina, unha oficina, a miña casa quedaba con estes triso, porque de pequeno vin cofres repuxados, elaborados, si está datado o outro día do asesinato, era o 15 de setembro de 1936, aquí en Gentei. Milagreiramente, ou non tan milagreiramente, como se dixo Lois, que os libros da parroquia xusto desaparecen entre xuño do 36 e dezembro do 36. Costou moito traballo, creo, nos ensinarse, a pesar de que parte do Estado foi un comportamento totalmente correcto e eficaz. Pero cando nos ensinou, non alcanzaba todos eses meses. Pero sabemos que o funcionamento foi aquí porque aparece un expediente da miña tía que recibiu a pensión como me parece que tamén usaba a súa doa no ano 80 e no expediente, ese expediente que se buscou no Ministerio de Economía e Facenda aparece o Rexistro Civil, unha inscripción ao Rexistro Civil no lugar do que máis pon claramente, posiblemente, desde setembro de 1936. Eso tuvo que facerse nese momento que está datado en 1980, se resiste, e se resiste, curiosamente, con unha fotocopia do rock, que agora está, curiosamente, desaparecido. Cantos anos tiña, casos tiña? Pois, xa, era un meu avó, a primeira vez que o perdeu, escapou un pouco al banco, este é famoso, este é moi famoso, esa escapou, escapou ao cemiterio. Non, escapou de 3 pintos, de 3 pero meu agora máis que a segunda, xa veo aquí mallado e foron a buscar a casa, e de último a e pois, pero, finalmente. Cantos primos tiña? 52. Cantos fillos? Tres. Bueno, tres porque eran gato, pero un morreu de xa. Tiña o meu pai e dúas mulleres. Cantos nomes nos dixen que collerán.